Este é o escenario do accidente acontecido este luns no Paseo de Ronda contra as 4:20 da tarde. Daquela, os traballadores dunha inmobiliaria próxima eran alertados por un forte estrondo. Miramos hacia el escaparate y vemos piezas como volando. Salimos y nos encontramos ya el coche ahí pues sinistrado. Salía humo. Álvaro e o condutor do coche que circulaba detrás do vehículo sinistrado foron os que, nun primeiro momento, socorreron á muller. Intentamos abrir la puerta del conductor, pero no se podía abrir por el golpe y sacamos a la conductora por el otro lado. La conductora, bueno, por suerte, al final lo único que estaba era nerviosa, un poco aturdida del impacto. Luego decía que no encontraba un poco explicación, ¿no? Porque su justificación era que se le aceleró el coche solo y el único razonamiento que podemos entender es que le pudo patinar, porque sí que es cierto que aquí la carretera en esta zona cuando llueve sí que es un poco deslizante y que, bueno, pues al final, pues por su pericia a la hora de conducir debió perder el control. Os danos, malia seren cuantiosos, son só materiais. A máis do inmoble, resultaron afectados unha furgoneta e seis automóviles, entre eles o de Pilar.